Estamos nunha das presentacións pois que máis desexábamos dentro da Flip, Rumbo ao Horizonte, con Quique Gómez. Bo día, Quique, como estás? Hola, bo día, Ana. Moi ben. Moi ben, sabemos que estás na casa. Efectivamente, aquí estou coas nenas, paseando un lado para outro. Pois iso é maravilloso, porque desde o Festival Virtual buscamos un poquinho iso, non? A capacidade que temos desde as nosas casas de tomar un café ou tomar unha cervexa ou tomar algo cun autor o que admiramos. Quique é o narrador, falábamos antes de que escritor non era unha palabra que che gustase moito, o escritor ou narrador de Rumbo ao Horizonte, pero a min gustaríame, Quique, que nos falases un pouquiño de ti, de quen és, das túas inquedanzas artísticas, de como se ergue Quique pola mañá. Vale, eu érgome moi temprano, xa que teño dúas nenas, normalmente ás 6 ou 7 xa estou de pé. Eu como escritor se dicía que non me gusta moito o término escritor porque sempre penso que un escritor debería traballar máis, non, do que traballo eu. Porque sí que, bueno, considero que escritor a toda esa xente que realmente adicase a isto e dedicalle moito tempo. Eu realmente non teño esa capacidade agora mesmo coas dúas nenas, o traballo e demais, pero xa dende moi novo empecé a escribir, xa dende os 15 ou por aí máis ou menos. Comecei a tomalo un pouco en serio, pois eu creo que a partir dos 18, 19, que era un pouco máis consciente, ¿no? do que estaba a facer. Antes, digamos que era un pouco, pois, esa... Es unha especie de entretemento. Nada, como escritor, ainda que escape un pouco dese termo, este sería o meu quinto libro publicado, varios deles xa con Bululú. E a verdade é que, bueno, non é algo que faga tanto a nivel profesional, digamos, non vivo disto. Para mí é máis como facelo por o propio amor á escritura, non? E cando contas historias, estás pensando no público a que van a chegar esas historias? Contas historias para contarlle historias ao propio Quique ou ao Quique novo ou ás túas fillas? Cal é o obxectivo cando estás creando? A verdade é que escribo para min. Nunca penso en a quen vai dirixido, nin penso... Sí que penso un pouco en se lles gustará ou non aos demais, pero a verdade é que escribo para min. As historias que vou trazando e demais sempre son un pouco en función de ideas que van xurdindo. Normalmente, as miñas historias empezan sempre polo título. Anda, que curioso, non? Eu que sou malísima poñendo títulos, parece fascinante. Tú, Rumbo ao Horizonte, xa empezou Rumbo ao Horizonte, así? Xa empezou Rumbo ao Horizonte, sí. Normalmente as miñas historias sempre empezan polo título. De feito, por exemplo, outro libro, Érico Constructor de Soños, que fixen tamén con Bululú, tamén empezou co título. Eu sempre, cando fago presentacións, me preguntan pois como escribes ou cal é a túa dinámica. Eu sempre digo que escribir un pouco é como plantar unha semente. Ti tes esa pequena semente, no meu caso é pois, normalmente o título ou unha pequena idea, e a partir de aí pois, vai xurdindo a historia. Para mí nunca tampouco xurde linealmente. Imagino que para o resto dos escritores farán igual, non creo que... Non sei se escriben linealmente ou non. Eu normalmente pois podo empezar escribindo as primeiras liñas, pasar ao final, logo escribir un anaco do medio e logo vou facendo como un pequeno puzzle. Entón, digamos que para min sí é como unha planta. Ti o vas regando, vai crecendo e finalmente pois haces esa planta fermosa, non? E xa adulta, por así decirlo. Bueno, casi unha árbore. E Rumbo ao Horizonte, que... Bueno, contanos un pouquiño de que trata Rumbo ao Horizonte. Pois Rumbo ao Horizonte é un libro que busca sinxelamente entreter. Eu penso que hoxe en día sempre buscamos esa segunda visión do libro, non? Esa parte educativa, pedagóxica. Penso que a veces olvidamos un pouco a parte de que o libro é un xoguete tamén. É unha novela de aventuras que o que busca é desarrollar a imaginación, a creatividade, que o neno poda inventar novos mundos. Neste caso, pois esta aventura vai de Marco, que é un rapaz que sempre quixo
ir a aventura, ir a navegar, e sempre preguntabas o mesmo, non? Pois, que había ali no horizonte, nesa liña, que para nós é algo tan evidente, non? A nivel científico, pero claro, na imaginación podes facer o que queiras. Para min é o bonito da literatura, non? Que ti podes imaginar mundos que non existen, personaxes fantásticos, tes infinitas posibilidades, non hai ningunha limitación. En este caso, Rumbo ao Horizonte é un pouco pois, unha invitación a iso, a imaginar, a pensar que mundos hai por descubrir, que personaxes existen por aí perdidos. É un pouco iso, non? Esa Entón é aventura. un pouco infinito, non, a novela, porque si podes ler a historia de Marco, pero despois si convidas as lectoras e lectores a imaginar novos mundos, nos podemos continuala, non? É como, bueno, isto é un final ou non? Realmente esta novela é un comezo. Que bonito. A min é un comezo. De feito, a miña idea, xa falando con Pablo e con Dani, era continuar a historia. Xa que, bueno, é un aventureiro e aventuras sempre hai mil. Entón, non ten por que quedarse simplemente nunha primeira viaxe. Entón, invito tanto os lectores como a min mesmo, non? A seguir inventando e imaginando con este libro. Moi ben, e falaches agora de Pablo e Dani, que para min pois son un pouquiño coñecidos, pero probablemente para a xente que nos está vendo agora, pois son dous nomes que non sabemos moi ben onde encaixalos. Contanos un pouco quen son Pablo, Dani e que fan dentro deste Rumbo ao Horizonte, deste proxecto tan lindo. Pois mira, tanto Pablo como Luisa, que é a súa muller, son os editores de Bululú, os creadores deste libro, que son os que fixeron posible que este publicado. Son os primeiros que me deron a min a oportunidade de publicar, que colleron o meu traballo e decidiron que merecía a pena que os demais o leran. A verdade é que neso debolles moito, porque se non fora por eles, pois eu agora mesmo seguramente nin estaría aquí, nin tería ningún libro que mostrarvos. E Dani é a outra mitade deste libro, é o ilustrador, é a persona que lle dá vida a Marco. E a verdade é que con el o traballo sempre é maravilloso, porque non hai que dicirlle nada. El sabe perfectamente coller as miñas palabras e darlles vida. E darlles unha imaxe que realmente é un reflexo do que eu imagino. Que maravilla, non? A min sempre me sorprende cada vez que todos os libros que fixemos xuntos, este é o terceiro libro que fixemos xuntos, cada vez sorprendeme máis. Ademais, é unha persoa que sempre está en constante cambio a nivel profesional, e se colles un dos seus primeiros libros, este, por exemplo, o estilo completamente diferente dentro do seu mesmo traballo, non? Para min iso é algo impresionante, porque é moi difícil adaptarse, mellorar, cambiar, e el demostra cada ano que pode facelo. Así que nos próximos libros podemos casi contar con que vas a escoller ter de parella creativa Dani, non? Por suposto. Se Marco sigue adiante, por suposto irá con Dani da man. Pois eso é maravilloso, non? Que creemos así unha saga como as que teñen as grandes literaturas ou a literatura anglosaxona, non? Que escollen a un ilustrador e a unha persoa creativa na parte do texto e eso sigue durante 12, 13 capítulos e seguimos a historia e a evolución de todas as personaxes. Vamos a hacer algunha pregunta complexa. Contanos algún momento crítico da creación, de decir, xa non podo máis, non sei como sair de aquí. Que é isto? Quen me mandou a min meterme neste fregado? Pois, a ver, este libro escribiuse pois igual escribiuse no ano 2010 ou por aí, aproximadamente. Leva 10 anos pululando polo aire. Foi un libro que tardei bastante en escribir, igual tardei 1 ano, 2 anos, que para ser unha novela infantil eu creo que bastante tempo. Já dixen que non traballo moito. E a verdade é que pasou moito tempo entre, digamos, no ordenador escondido, non? Ata que un día Dani o leu, encantoulle e decidiu que tiña que ilustralo. A parte, o bonito de Dani é que todas as veces que traballei con el nunca foi nun proxecto firmado, nin nun proxecto que
íbamos a dicir, pois este proxecto vai salir publicado tal día con tal editorial. Non, el simplemente mandaba un texto al día e decía, este texto encántame, teño que ilustralo. E poñías a traballar. E de repente un día estabas en casa ceando e chegábate un mail de Dani con 5 ilustracións. Entón sempre era unha sorpresa. Con el sempre é unha sorpresa traballar, porque nunca sabes o que esperas. Pero sempre é agradable, non? Chega esa mensaxe, levas unha alegría. Sempre. De feito, todos os libros que fixen con el foron un pouco así. De vez en cando chegaba un correo de Dani con unha ilustración nova e decía, non esperes moito, que estou moi ocupado, non podo traballar, non podo facer nada, e de repente ao día seguinte mandábache outra. Que maravilla. Este libro pasou un pouco de tempo así perdido, ata que finalmente pois Pablo e Luisa decidiron publicalo. Pasou un pouco de tempo en cuarentena tamén, tiveron así algúns problemas para poderlo sacar, por, bueno, pois ao final un pouco de sempre, non, os temas económicos e demais. Pero, bueno, finalmente, xusto antes de todo este lío no que estamos metidos, decidiron publicalo. Eu creo que foi prácticamente nesa semana, cando se declarou o estado de alarma, o libro estaba na imprenta xa esperando para que o recolleran, ali quedou. E tivo que quedar esperando. O sea que o libro... Pois é bonito, non? Quero dicir, nese senso, se estamos falando dun novo comezo, casi bastante simbólico que Rumbo ao Horizonte quedase un pouco secuestrado polo confinamento e que agora podamos ver novos horizontes e miralos con ollos novos. Ese marco vai nos dar moitas esperanzas, seguro, a todas e a todos. Un pouco poético tamén, non? Home, hai que poñerse fantasía, non? Que estamos falando de libros para a imaginación e libros para o pensamento. E agora, como creador teu, non? O como a túa obra, cal é a túa parte favorita e cal é o momento no que Dani che envía unha ilustración, que sei que che gustan todas, pero ten que haber algunha parte dunha ilustración ou unha ilustración completa que digas, é que isto é insuperable. Cales son eses dous momentos, da historia e da ilustración que ti prefires? Pois mira, a ilustración, se queres, digo se calé. Sí, claro. Espera que busco aquí. Está en blanco e negro, non se pode apreciar todo a maravilla do traballo que fixo Dani en color, que é impresionante. Pero esta ilustración é a que máis me gusta. É unha parte do relato que tamén é o meu favorito, no que Marco adéntrase nunha xungla na que todos os animais que viven ali, os árbores, digamos que non son os habituais. Pois os ratos son xigantes, os elefantes son pequeniños, as arañas teñen moitas patas porque bailan claqué, as árbores deciden vagar dun lado para outro, as máis maiores pois van despaciño porque son maiores. É un pouco a parte na que máis me identifico, non? Esa parte de imaginación, de deixar un pouco vagar e escribir o que te apeteza. Eu creo que é onde máis libre me sentín a hora de escribir o libro. Moi ben. Que influencias tes ti ou crees que tes ti como autor cando estás creando estes mundos? Pois a min de pequeno sempre gustaronme moito os contos. Gustábame moito, pois, Fole, Cunqueiro, que eran os típicos que lías na escola. Roald Dahl, un pouco os típicos, non? Porque a min a verdade que o que máis me gustou sempre foron os contos curtos, máis que as novelas. Eu non son un gran lector, de hecho, de feito, isto faleino con Dani algunha vez, que ninguno dos dous nos identificamos con ese perfil de ilustrador ou de autor intelectual, non? Porque normalmente os autores leen moitísimo, coñecen moitísimos libros, autores, referencias. Nós somos un pouco o que decía antes, non? A parte pouco traballadora da profesión. Pero sí que é certo que sempre me chamaron moito a atención ese tipo de contos, non? Sobre todo os de lendas daqui da zona, todo o que tiña que ver un pouco coa fantasía. Son os que máis me chamaban a atención de pequeno. E a quen crees que vai dirixido este Rumbo ao Horizonte? Eu creo que a todos os nenos que queran imaxinar, que queran evadirse un pouco da realidade, sobre todo pois, nestes días, non? Que é tan complicado e que están tanto tempo na casa. Eu creo que vai dirixidos a eles, a darles esa liberdade de poder imaxinar outros mundos, outras realidades,
outros futuros incluso, E construílos, non? construílos, sí. Para os maiores, ti crees que a literatura infantil e xuvenil é lícita? Podemos entrar cos nosos pasados 20 e pico anos que xa non se nos considera literatura infantil e xuvenil, aí rematadas as probas de acceso á selectividade da universidade xa non se nos considera lectoras e lectores de LICS. Entón, unha persoa que agora en xullo vai a facer a Sabau pode entrar na librería e coller un libro de literatura infantil e xuvenil e lelo. Por suposto. É o único que compro. De hecho, de feito, se lle dera a volta ao ordenador, podría ensinarvos a librería. Só teño álbum ilustrado. Teño así como 200 ou 300 álbuns ilustrados. É o único que teño na miña casa. Ademais, penso que a literatura infantil non ten idade. Chamámoslle literatura infantil porque poden lerlo desde moi pequenos, pero iso non quere decir que teña unha limitación cara arriba. É como os xogos de 5 a 99, pois un pouco o mesmo. Eu non creo que a literatura teña que porse horizontes, por así decirlo, non? Eu Bueno, creo que pois a podemos verdade, no, disfrutalo. perdón. Claro, podemos disfrutalo e entón, si tes aí eses 200, 300 álbums, eso de que non eres moi lector... Bueno, son cortiños, hai que ler pouco, teño máis dibuxos. Pero pode ser que a calidade tamén inflúa, non vamos a medilo por cantidade. Hai a parte gráfica, supoño que tamén suma en rumbo ao horizonte, non é só que acompañe o texto, senón que dá unha perspectiva da historia. Sí, eu son moi maniático coa calidade dos debuxos, a verdade. Sempre, todos os que teño, os teño porque parecenme obras de arte. Eu sempre penso que os álbuns ilustrados están un pouco como decir, non teñen o todo o valor que merecen. Realmente son obras de arte, son traballos de persoas que son artistas realmente, non son xente que fai 4 macacos. O sea, son auténticos ilustradores, son pintores, son xente que dedica moitísimas horas e teñe un traballo detrás que é moi importante. Igual que Dani. Dani sei que as súas ilustracións levan moitísimo traballo. As técnicas, todo, e para min eso é algo que hai que valorar. A veces incluso máis que o propio texto. Eu creo que este libro é tan importante a propia historia como a ilustración. Sen Dani o libro serían palabras en máis. Bueno, non sei que máis decir. Despois dese peche, parece maravillosa esa defensa da ilustración e ese momento, sen Dani o libro serían palabras sen máis. Quero decir, decíasme que eu falaba con xeito poético, pero eso pareceme xa o sumum da lírica para este momento de presentación. Moitísimas gracias, Quique, por esta invasión ao fogar na que te has saltado desde a Flip para falar da túa obra. Agardamos seguir escoitando, lendo obra de Quique e Dani, ainda que, bueno, xa decías que este é o teu quinto libro, entón non eres unha persoa novel dentro da literatura, pero agardamos que sigas, aínda que digas que traballas pouco, eu creo que sí que traballas moito, que podes seguir traballando. E onde podemos comprar este libro? Dinos. Este libro en calquera librería. Por sorte, Burulú ten moi boa distribución. Nada, non é problema, se pode comprar en calquera librería. Incluso na página web deles, tamén directamente. É sen problema. Aparte, xa sei que está en distribución, xa leva unhas semanas por aí viaxando, o sea que non hai ningún problema en compralo. Pois moi ben, estaremos atentas e atentos. Bueno, moito ánimo para os seguintes e que sexa un gran éxito. Un abrazo, Quique. Moitas grazas. Nada, chao.